Da brillante colección de excavadoras en miniatura que ten Raúl Estou Vázquez. na vendo dende aquí. Veñemos. Espectacular. No, que non entra xa prácticamente no plató. ¿Qué tal? Muy buenas tardes. Boa tarde, Raúl. ¿Cómo estás? Boa tarde. Madre Boa tarde, moi mía, ben. qué despliegue. Sí, Pues- sí. Antes de nada, aquí. isto é todo o que tes ou ainda tes máis No, cosas? bastante máis. O sea, Sí? isto é unha parte. Porque Isto é unha cantas parte pezas que tes? Sobre unhas 200 e pico aproximadamente. Bueno, aquí haberá sobre unhas 100, máis ou menos. Madre mía, pero ¿dónde metes todo esto? Pois isto, de momento, non teño un espazo para todo, pero sí que estou preparando unha habitación para poder colocar todo ben, expoñelo, sobre todo para que non collan pó. Porque, daste conta do que tes, cando as tes que limpiar todas unha a unha... Home, claro. Hombre, Eso é moi complicado Rico, limpiar isto, rico. Sí, sí, sí. ¿Y en qué momento se che dou por empezar a coleccionar estas excavadoras? Pois isto dende pequeno, en realidade, as Sempre primeiras te chamaron a pezas, atención? Sí, as primeiras pezas pois foron para xogar principalmente, unha delas aquí está, con esta xoguei moito. Ah, estas son das primeiras. Sí, esa das primeiras. A primeira penso que foi esta, se non lembro mal. De la belimpiña ese. Esta, sí, está aí, bueno. Pero estou vendo así de pretiño o nivel de detalle e o Sí. que me dá por pensar é que esta é a túa paixón, pero unha paixón barata non pinta que sexa. No, Aquí no, hai non é cartiño metido, non? Aquí hai bastante, o Botache sea... contas ou prefires non botar contas? Boteinas, curiosamente sorprendínme, porque podería ter tranquilamente uns 15.000 euros ou por aí. Toma. Madre mía. Claro, que os valores fluctúan moito. As pezas Xa, agora xa. están descatalogadas. Cal credes que é a peza máis cara das que teño Uf, aquí? son Boa malísimo pregunta, para iso. moi boa A ver, pregunta. que os A ver, eu entendo que o mellor non é a máis bonita, No, nin a máis no. grande, o mellor é a máis difícil de conseguir. Aí está. aí Claro, está. nestas que non cousas de sabe. Tú sabes o nome coleccionista. a todas as máquinas que hai? Sí, máis ou menos sí. O sea, de memoria igual non che podo dicir, pero sí. Gústame esta que leva carga e todo, mira. Sí, sí. É Esas que son non de lle mi- falta creo que, detalle. esta creo que ten algo conta. especial, non? Sí, esta... Ten conductor, mira. Ten conductor e prende as luces. Non me Prende digas, luces, sí. onde? Mira, se lle damos aquí... Mira que pasa ben por aquí viña por ese detrás. podio do apajón. Sí, Bueno, sí, sí. Bueno, non sei se iluminará moito, aí non sei se se verá moito, se se apreciará, pero bueno, pero están prendidas. sí, aquí penso que sí. Vamos a tirar a ver. Ai, sí, Sí, que se ven, sí, sí, sí. sí que se ven aquí, mira. É que a mí me dixeron que era especial por a súa historia, por Aí algo. está, e tamén pola súa historia, efectivamente. Estas dúas foron regalo de graduación. Oh. O agasallo de graduación que tiven. Quen che regalou? Meus pais. Meus pais. Que bonito. Bueno, claro, a ti sempre hai Aí. algo que agasallarse. Sí, sí, vamos no. a tiro Aí está. certo. Eu digo que a máis cara podería ser esta. No, no. No? Está buscada, pero non. Mira, máis cara actualmente das que hai aquí sería esta. Non me digas. Non o parece. Non, nunca o teria É dito. chula, esa bonita, eh? Esta é un modelo que escasea moitísimo. É un fabricante xaponés. Escasea moitísimo. Entón, isto está valorado ahora mesmo, pode chegar aos 500 euros esta Pois peza. collo cheu por aquí, non te Aí. preocupes. Pa Non teñas Martiño, conta ¿no? dela, que... Aí está. Guau, 500 euros, pero isto, claro, dis, tamén de Oriente, moita afición, é dicir, a nos parecenos algo case puntual, non? Unha persoa cunha colección tan ampla de excavadoras, pero polo que contas, hai todo un mundo de Sí, coleccionismo sí. detrás deste tipo de É un mundo. pezas, non? É un mundo, Moita a xente verdade. con esta afición. Non moita, pero a que hai, pois é xente que... Moi apaixoada. Pois apaixoada. Mira, mira quen estamos vendo aí. Aí estou, de pequeno, Aí, cando me deixaban... Ah, pero isto é unha das de verdade. Sí, sí, sí. Sempre me deixaron O meu manexar. era moi pequeno el ou... Bueno, as dúas cousas, As dúas cousas. Toma, claro, a ver, a min de cativo encantarme estas pezas. Sempre quixen ter, nunca tiña unha delas, pero a ti polo que vexo gustabache tamén a obra, de verdade. Sí, sí, eu pasaba as tardes nunha obra. Nunha obra deixábame andar con indastre todas as tardes. Unha vez deixaronme firmar un albarán. O sea, bueno, en fin, eu pasaba as tardes Participar ali. un pouco de todo ese mundo efectivamente. que era a túa paixón. claro. Efectivamente, eu ata nunha festa de disfraces, estaba na festa de disfraces e eu, mamá, eu quero ir para a obra, lévame para ali, tal. E para Guau. ali marchei Tú disfrazado. tes que ter ganas xa de xubilarte, para ir ver obras. Sí, tamén. Ese sería o teu soño, É xa que estás é curioso, xubilado. porque ves un montón de xubilados e eu. O sea, cando ves unha obra, estou ali facendo fotos, tal, tomando fotos e tal. E sí, é curioso. Porque ti, aparte de coleccionar todo isto, a que te dedicas? Eu sou un músico, eu compartimos aí un poquinho de mundo, porque estou Claro, no mundo pero que na me chama a verbena. atención, porque non acabaches pois dedicándote a... Pois non se deron as circunstancias, simplemente porque, bueno, non é un mundo tampouco moi accesible ter o carné de gruista, ter o carné de parista, pois tes que estar traballando xa en algo relacionado para poder sacalo. Entón, Claro. bueno,
Nelo estou retomando un poquinho o Claro, contacto con eso, porque... tías que sacar o carne de palista. Tiene que ser o teu soño, non? Sí, non, estaría moi guai, a verdade que sí, que Nunca molaría é telo. tarde, porque aquí canta xente viu que pegou un xiro profesional, empezou a dedicarse a outra cousa. Sí. E ti parece ser que estás instruído cando menos, e aquí imos te poñer a proba un deses xogos que nos gusta sacarnos da manga, que se chama Adiviña a Maquiniña. Imos poñer algúns exemplos e a ver se os quen de contarnos de que se trata. Mira, aí tes o primeiro exemplo, que estamos vendo. Ui, foi un visto e non visto, Aí recuperamos. Isto é unha Liebherr MK88. Isto é un tipo de grúa, de guindastre, que, como vedes, vai sobre un camión, entón isto desplégase por si mesma, e son grúas que teñen bastante potencia, é dicir, que poden con bastante peso, que son fáciles, son bastante moderniñas, e escasean bastante. En Lugo hai a sorte de que, bueno, pois temos unha que de vez en cando sae, asoma e... Un deses poucos exemplares, Porque ti tes pois... as máquinas localizadas por Galicia. Moitas sí, ainda fai nada fun a facer unha ruta por a zona de Ourense a buscar guindastres antigos, que hai bastantes, bueno, deixaronme cacharrear un pouco nalgún, o sea, ben. Que fenómeno. Imos resolver, a ver se acertatse ou non. Si, vai ver quen lle di que non acertou. Non, é que non hai que dicir nada máis, porque efectivamente é que dixo exactamente todos os detalles deste modelo. Sería a sorte do principiante. Ímolo ver coa segunda oportunidade para deixarnos a todos coa boca aberta. A ver se adiviñas cal é esta maquiniña. Mira. Ben, esta é unha pisonadora Case Vibromax 1102. É unha máquina con seus anos. Destas vin algunha por aí, na fotografiei. É unha pisonadora, bueno, curiosa, a estética vintage, a estética antiga, pois sempre se agradece encontrar maquinaria a estas alturas, pois de hai... Falas con moita contundencia. Estás seguro? E a mí están me dicindo por aquí que igual no, Home, pon aí 1102 na máquina, Sí. Pois veña, resolvemos oficialmente. Queríamos pillalo, pero... A ver. A cousa difícil, non deixa moita oportunidade. Está ahora mismo Correcto. intentando resolver o noso técnico en Pois sí, maquinaria. xa nos din por aquí que efectivamente, correcto. Veña, a terceira. Está guapa, Esta é moi mítica, a JCB 4CX. Víase máis nos 90 que agora veise máis a 3CX, pero este é un modelo A mí moi soname mítico. máis a 3CX, Home, por suposto, ¿no? Esta está chula, Comprobamos. Correcto. Bueno, pois un glin que di un que glin-glin. estás facendo pleno, Pero conoces todas as máquinas do mundo? Todas do mundo no, pero bastantes, sí. Bueno, que cando algo che gusta... Sí, no, é moi mítico, non? Ás veces cos amigos, oye, que grúa é aquela, que pala é? E esta para que serve? Isto é unha motoniveladora. Isto axuda a... Motoniveladora? Motoniveladora. Axuda, teño unha por aquí, mira, aí tes un ao lado. Aí, na esquiniña. Aí está daqui. É unha Aquí está. motoniveladora. É moi parecida, é un modelo pues sí, similar. mira. Con isto, allanas un poquinho a terra, utilízase moito en carreteras, por exemplo, en estradas, en autovías. Pois a ver E se así. escoitamos ese glin non acerto. Aí É que está. non hai maneira de pillalo, No. Sorprende que acerte os modelos, pero sorprende tamén toda a información extra que dá de cada un deles, que estes fichadísimos. Veña, imos con outra maquiniña. Bueno, Adivinhanza. Esta é unha Volvo L70, unha pala cargadora. Aí está. Isto utilizase moito nas canteiras, en temas así, de movimento de terra, pois utilizase moito. Pois, pleno total, que quedo sen palabras. Aplauso, por favor, porque xa non se no perdone mundo máis. entende de máquinas máis que Raúl. Wow. Que tío. Hai algunha que che coste moito conseguir? Que ainda non deas conseguir? Sí, hai bastantes. Tanto excavadoras como guindastres, hai moitas que estou ando aí cada pouco revisando, en subastas, en E tamén se páxinas. intercambian como os cromos, é dicir, cambioche este modelo por ese outro, sí, non? Tamén existe como este troco. Hai xente que sí, hai, eu que sei, moitas teño repetidas, pero bueno, non as cambio porque moitas veces hai detalles, hai series. Por exemplo, temos aquí estas hormigoneras, que é a mesma, pero en diferentes cores. Entón, claro, Falta azul e branca, esa que sale cando baño deportivo. é verdad, certo. Claro. Non lle crees necesidades. No, é verdad. E nada, e logo pois hai series, os colores antigos de CAT, o color amarelo CAT, que sería este, pois hai a versión tamén en color excavadora, pois máis similar a este. Sí, que este como menos, máis apagadiño, non? Sí, máis Este tirando tono. a ocre, pero claro, o sea, son series Claro, detalles. e detalles que se tes
a nivel coleccionista, pois, mola moito ter todas, ir completando cada... Estamos alucinando, é que non sei que podemos dicir máis, estamos Quedei alucinando. completamente abraiado e algo que, a priori, para min é completamente alleo, me parece apaixoante. Por qué? Porque o transmites con paixón, que é a túa. Sí, sobre todo sí. É algo que dende pequeno me encanta e, bueno, pois aquí estamos, ademais agradecido, ¿no? de poder mostralo. E nós tamén de aprender máis, eh? Pues moita gracias, Raúl. Cando te convirtas no que máis máquinas tes no mundo, tes que volver. Home, por A che quedar pouco. Por suposto. Ainda queda. Quen é o que máis ten? Telo localizado? No, que máis ten non. Que teño contacto con moita xente deste mundo, de todos os países e demais, pero non sei. A nivel coleccionismo, ni idea. A nivel de coñecemento e demais, sí que teño localizada xente que cando teño algunha dúbida, oye, que ainda este, ou que tal, ou... Pois nós cando teñamos algunha dúbida ímos te chamar a ti, Ben, Raúl. perfecto. Gracias, Raúl. Grazas a vos. Moitas gracias. Nada, Raúl, imos facer unha pequena pausiña, pero a volta imos cantar e bailar no Quéreme Soar VIP con María Mera Roy Casal, que deben de estar xa preparados Os para levaron xogar. a tunda Eso está. Ai, xa empezan. Que vou levar unha tunda hoxe. Buah. Perdín a semana pasada. Perdiche Por por eso. moito a semana pasada.